esta canle. A súa mascota é un can e chamase Golfo. Presento-vos a Golfo. Ten 8 anos xa cumpridos e el chega a miña vida pois para cumprir posiblemente un soño que eu tiña de que un can formara parte dela, non? Sempre lle tuve moitísimo cariño aos animais, en concreto pois aos cans. E aí está, este é o meu Golden Retriever, o meu Golfo. Golfo e golfiño, porque cando que lle teño que dar ordes imperativas chamolle Golfo, pero se non recurro a golfiño, que tamén sabedes que é o nome de outro animal, moi galego, moi delfín, moi arroás, non? Recordo nunha ocasión, pouco gamberro, o nome venlle que ni pintado, pouco gamberro, liscando as veces o pantalón de algún compañeiro tamén de cans, pois chegou a facerlle pipí ao lado, non é unha vez, non, senón varias veces, porque entón sempre surden anécdotas curiosas e ben curiosas. A min esa frase de que o can é o mellor amigo do home non me gusta absolutamente nada. Os meus amigos son os meus amigos e meu can é o meu can. E non valoro, nin comparo ninguna das dúas formas de cariño, todo o contrario. Cada un ten o seu sitio e esta é realmente maravillosa. Golfo, É Golfete.